Vamos a reanudar. Vedes aquí o guardado manual. Que a verdad, donde o deixei o outro día xa había mal rollito cos bichos estos que en teoría estos bichos de aquí que vedes son inmortales. Bueno, o outro día un deles estaba petando aquí e o outro petando ali. Bueno, aquí as granadas son clave. Vou tirar unha palá. E agora outra palá. Hostia, que solo se moveu un. Este non se move. Hostia puta que lo parió. Menos mal que non me matou dun golpe. Bueno, nin de dous, porque recibín dous. Chegaré a esa pedra dali. Bueno, cheguei con sorte. Vou guardar aquí, ainda que sei que pode ser considerado un pouco de trampiñas para algúns, pero o xogo permite, o sea que conciencia. Vale, aquí caín. Estaba claro que non iba a ser tan simple. Pois non chego dende aquí. Igual a caguei xa, non? No. Hostia, pois saltaría donde non debía. Ou podo saltar aquí primeiro. Ah, mira, aquí. Vortigón chorando, contestando. Hostia. Está cheo de vortigóns aquí. Parece que voume atopar con moito vortigón aquí. Non sei se había un momento no xogo que os vortigóns non che atacaban. A verdade é que non estou seguro ao 100%. Ah, mira, hai aliens aí. Están falando con soldados. Hostias. Está lle dando hostias a eso. Vamos, que aquí a donde se ve que están sendo realmente esclavizados. Sí, alerta de soldado alienígena, como que xa os vexo, non? O tema é... Aquí teño que salir por aí. Vamos a ver que se va a liar aquí ahora. Vale, os bordeados marcharon todos. A verdade é que as moscas estas que me lanzan os soldados estos normalmente non me fan dano. Deixádeme
poñer unha cousa. Vale. Ah, este quedou aquí. Asustado chorando. Eses son ahora aliados, como vos decía. Vale. Estes parece que non son... Non sei se no original pasaba isto, pero non lembro. Ah, mira, isto recárgame o traxe. O tema é que... non vexo moito que facer aquí. Igual teño que ir por aquí. No, está cortado o paso. Igual teño que subir a esto. Sonido de botón. Esto é como un ascensor. Hostia, tamén me curei. Non me acordo cando. Cando me metí naquela máquina, doume enerxía do traxe, pero... Hostia, que tamén me desplazo. Vale, aquí vou guardar. Ah, estánse teletransportando aí. Que pasa? Que xusto cando miro non pasa a movida. Ai, claro, un dos vortigáns é o que se encarga de alimentar o portal. Telanga. Telanga. A saber que di. Chalanga. Chalanga, go chala. Ritz ja. Chala, down chala. Estes non teñen medo. Hostia, curioso.
Mira, aquí teño escoitado que comían os cangrexos estos e aquí parece que fan unha clara alusión a eso. Pois aquí activei isto. Pero realmente non sei que acabo de facer ao activar isto. Se lles ataco, que pasaría? Perdería automáticamente. Podo interactuar con eles. Pois... aquí hai un hueco. Ah, mira aquí. Por aquí sí que me podo colar. Pouco rebuscado, eso sí. Se vou parecer Samus Aran indo polos condutos todos. Munición. Sí, que activei. Oh shit. Creo que acabo de liarla. Ah, que os están controlando. O van a matar. A ver se me axudan os Vortigaun. Bien cambiar de arma antes. Estou a punto de morrer, tú. Bueno, mellor recargar porque empecé ca escopeta cando non era... Hostia puta, hostia puta. Ui. Que bom. Eu antes disparando aos Vortigaun, cando, bueno, xa sabía que era eles os que controlaban, pero parece que os Vortigaun non nos poden matar. Merda. Claro. Esto creo que no original non se vía, E aquí sí que se ve máis contexto sobre por que os Vortigauns despois se alían contigo.
Que obviamente, si ven que lles acaban de axudar, pois con razón se fan aliados de firma. Vale. Pasa que quedé sin munición desta arma. Esta arma é máis letal que esta, en teoría, pero o problema é que gasta a munición moito máis rápido. Entonces, creo que contra eses bichos voadores, polo general vai ser mellor esta. Vale, aquí é onde estaba antes. Non sei agora para onde teño que ir. Si teño que baixar outra vez. A mellor teño que baixar, igual me levan a través do portal. Bueno, o portal está destruído pola pinta. Claro, este está chorando porque este morreu. Ah, mira, ahora por aquí está aberto. Quería inspeccionar antes a zona de atrás, pero nada, ahora xa nada. Delle demasiado pronto. Cagadiña miña. Podo volver para atrás? Vale, Manolo. Nada, manco. Son un manco. A ver. A ver cómo salto sin caer. Ahora. Vale. Y ahora tengo que subir por aquí. Vale. ¡Oh! ¡Qué cagada! No me saltó. Co espacio pa poder maniobrar non é moito. Xa vos lo digo. Bueno, xa se pode ver tamén, non? Xa vedes aquí a maniobrabilidade que teño. O que non sei que me pode aparecer por aquí. Non sei se novas criaturas aparte das xa vistas. Vale, un cambio de mapa. Claro, aquí chamase intruso porque realmente estou me infiltrando nunha zona que, bueno, onde estaban os vortigáns e, bueno, unha zona claramente enemiga. Por aquí non sei se vou ben. Isto non sei se é algo que me pode facer algo. Hai elementos aquí que non sabes se che poden atacar ou non.
sei se aquí con unha explosión podo pasar. Non ten pinta. Teño que subir por aquí. Creo que me voy a topar enemigos. ¡Hostia! Esto no me esperaba. Oh my god, 2, 3. What the fuck, man? Por aquí no me tenía que tirar. Aquí vayan as curvas, señores. As curvas que vos decía. Cago en diola. As putas explosións. E ahora? Non me fixo salto! Que cabrón! Menos mal que aquí xa agardan automáticamente, pero bueno. Creo que se chaman gargantúa, pode ser? Non me lembro, ben. Lapas aquí. Esto é claramente novo. Porque isto no original xa vos digo eu que non o hai, Merda, cagueina. Morro, Bueno, non morro porque tiña enerxía do traxe, pero se teño outra cagada igual, xa non. Tiña que ir pola ramita esa do medio, non, pum. Podes saber por que non me salta ben? Ahora. Faiche un rollo de aterrizaxe, menos mal. Estas plataformas en teoría debíanche conducir correctamente a donde tes que ir, pero non o fan. Hostia, pero canto sabía, chaval. Non me gusta o amplia que é esta zona. Aquí creo que me puede aparecer de todo. Yo me hay que meter por aquí. Non está solo. Aquí está a frase mítica que vos decía. Que o Nihilan dicindo eso. Vale, un cambio de mapa. Wow. Pois desta parte eu creo que o dito. Ainda que do original hai moitísimos anos que xoguei, teño claro que isto no original non existe.
O que é a etapa final do xogo está bastante alargada. A ver, para ben, teño que decir. Isto explota. Sí. Explota e proveino a peor arma de todas, sabes? Igual puden haber usado... Se va, da igual. Os vortigáns en teoría van a axudar. En teoría. Vale, aquí vemos otra vez. Os vortigáns falando. Se aparecen enemigos, estou jodido. Porque non teño moita vida aquí, digamos. Oh, que bueno. Ai, sí que che cura tamén isto. Buah, problem solved. Vale, isto ahora sube máis. Anda, que non sei moi ben a donde teño que ir. Vale, aquí temos moito puzzle. Que sabedes que consiste en chupar dúas cousas para que isto suba máis alto. Tampouco hai que ser ingeniero. Vale. E agora que estou aquí, que pago? Non vexo claro o que teño que facer aquí. Non me queda moi claro o que teño que facer aquí. Ah, vale, aquí hai un enchufe. ¿A dónde terei que levar isto?
Nuevo enchufe. Uy. Eso no sé si va a explotar. O vea, ave. Bueno, ahora sube más rápido, pero también más arriba. No sé si daréis saltado aquí. Ajá. Vale. ¿Cómo se supone que subo allí? Bueno, esto ahora... Ah, indo por aquí. Se collo, claro. No, pero aquí no pago nada. Ah, bueno, sí. Este tenía que soltar un enchufe, ¿no? Pero no me suelta nada. Igual habrá algún botón que tengo que accionar. O es porque debí enchufar de último de ahora. Ay no, hay otro enchufe que me falta. Vale, vale, vale. Vale. Vale, aquí hay una plataforma. Vale, de saltar. Y ahora llego a este enchufe. Menos mal que estos cables parece que se estiran. Vale, ahora sí que están apareciendo nuevos enemigos. Pinta mal. ¡Dios! Me quitaron. Vou morrer, Hostia, quitáronme o escudo inteiro máis a mitad da vida dunha sentada. Bueno, foi pola explosión esa, que agora non me afectou. Bueno, no, que digo? Vale, é que son cousas que teño que esquivar. E non nos esquivei. Hostia puta, chaval. É que agora quitoume máis a bola que me arrebolaron. Antes quitoume o 100 de enerxía máis 50 de saúde. E agora quitoume 70 de saúde. Se sabía un rollo que me curaba por aquela zona. A ver se podo chegar ali. Non se me atascas, por favor, prima. Necesito curarme, tú. ¿Por dónde era? Vale, era subiendo por aquí. Supoño que ahora se abrió algún camiño novo, pero primeiro teñome que curar. Aquí está. Ah, está aberto, menos mal. Pensé que estaba cerrado.
Menos mal que existe esto aquí, ¿eh? Que non sei se hai algún camiño novo aberto agora. E a mellor non teño que repetir isto outra vez. Pero bueno, vamos a ir polos mesmos pasos. Hostia puta, que rápido sube esto. O sea que aí arriba parece que hai corriente, ¿no? Sí, abreuse un novo camiño que este de aquí. Uy, esto reventa, para. Claro, esto está en continua... Aquí ahora mismo está electrificado, non podo ir para aí. É como que hai demasiada presión e hai que ir por aquí. Non sei ahora. Vamos a pasar por aquí a ver se me pasa. Vale, sí, aquí vemos. Non sei se hai algunha cousa nova por aquí. Vale, esto xa nos leva directamente aquí. Hostia, que explotaba esto. Se suba a plata... Sí, está electrocutada. Non sei se habrá algo aquí abaixo. Vale, aquí hai auga. Vale, esto parece que aspira. Ten que haber algo que teño que reventar. Ah, mira. Aquí máis para curarme. Vale. Vamos a avanzar por aquí. Sí que está interesante este contido novo, do show. Moi interesante. Tengo que colar por aquí. Esto explota. Non aprendo, porque ainda que explotara, se o revento coa palanca, pois comome unha explosión de 3 pares de narices, pero bueno. Isto non sei se leva a algún lado. Vale, sí. Vale, pantalla de carga. Vale. No stream non se vía a palabra cargando, ou parecía a min. Xa pensei que estaba pillado. Que xa sería toca pelotas que estuvera o stream pillado.
Xa pensei que era un enemigo, tú. Vale, munición da arma radioactiva esta. O que estou vendo ali, non sei se son... Non, son destas cousas que alumbran. Porque parecen tamén canollos dos que explotan, macho. Isto de aquí parece unha porta. Hostia, que son? Alienígenas. O sea, soldados alienígenas aí. Están falando aí. Claro, que aquí é donde se ve que os vortiganos están esclavizados. Hostia puta. Vale, esto ahora puede reventarse a medio sogue. Igual teño que esperar a que se acumulen uns cuantos. Porque creo que teñen que chegar aquí. Ou non sei se os podo agarrar. Aí sí, sí que podo. Sí que podo. Non sei moi ben por onde teño que ir. Aquí é onde se ve claramente que isto é un remake máis que un remaster, porque realmente aquí vemos contido inédito. Hostia, se supón que me tiña que pausar aí. Non se me pousa. Hostia, son armas. Sei como vou subir de todas formas. Pensando ahora. Igual non me teño que subir aquí. Aí sí, sí que teño. Creo que acabo de escoitar algo teletransportándose. Apertura de portal, buxo ahora. De feito, se vos fixades, bueno, xa se veu antes que os vortiganos que son aliados teñen esas... Que bueno, non sei se son como grilletes, o equivalente a grilletes ou algo, que creo que son a mellor dispositivos que son os que permiten que os outras criaturas os controlen. Non sei se os controlan sin necesidade disso. Pero bueno, gracias a esas cousas verdes que teñen, digamos que son os que se identifican como aliados. Vale, aquí ahora creo que hai que facer plataformeo. Plataformeo do perigoso. Vale, vamos a ver si consigo subir máis. Vale, agora teñome que meter por aquí. Mal que me aspirou ben. Vale, aquí agora hai uns enchufes.
sea que esto no lo voy a poder desenchufar. Galalanga. Vale, tengo que tirar por aquí. Tengo que subir aquí primero. No. No, sí, sí. Igual me tiré muy rápido. Igual me tiré muy rápido. Vale, enchufo aquí. Vale, ahora tengo camino cerrado. Aquí está muerto fulano este. Esto vuelve a subir, ¿verdad? Vale, que un enchufe aquí. Ahora vamos a sobrecargar esto. Vale, ahora sí que racionaron. Es que a veces faime gracia como que non teñen reacción. Me está disparando. Ai, son as chismas esas que... Ai, no, ainda hai un máis, joder. Controlador. Vale. ¿Para dónde tengo que ir ahora? Vaite, tío, a saber. Ah, mira, esto está... Creo que a mellor usar las moscas aquí, ¿no? Que esto non gasta munición. Boas, Trummaster. A que te refieres? Polo da... Que xa é noite a estas horas. A verdad que é un comentario que decimos todos, pero parece que é moi de vellos, eh. Pero bueno, é algo que ahora, ao menos, eu suelo dicilo. O sea que... Ainda que, bueno, eu xa o notaba... Só levo notando desde o principio de mes, vamos. Ou finales do mes pasado, porque ao estar de tarde, cando sales no Brana, cando sales ás 9 do traballo, pois é de día, pero agora xa non. Xa leva semanas que
que non o é. Os viernes que sale unha hora antes aínda era de día a principios de septiembre, pero os últimos días que salía ás 8 xa estaba algo oscuro tamén. Vale, por aquí creo que non teño que facer nada. Creo que teño que atopar outra desas cousas que explotan, pero non a vexo. E me dá que se cae aí abaixo, adiós. E igual non me deben tirar aquí, me dixeron. Pero bueno. Porque esa mierda xa non me aspira. Teño que atopar algo máis para explotar. Ainda que non sei que me pode servir. Uf, non teño claro agora que teño que facer, Igual teño que chegar aquí arriba. Pero teño que subir aquí. E para subir aquí teño que quitar a corriente que ten antes. Vamos, entendo que a teño que quitar. Non sei canto daño fai, pero entendo que a teño que quitar primeiro. Se están falando normal cando en realidad están acojonados, pero bueno. Pues non sei que facer. Ir para aquí. Esta zona non sei se estiven aquí. Ah, mira, aquí sí que hai un sitio que explota. Pero se me poño debaixo igual me fai dano, ¿no? Non me fío, Vale. Vale, ahora teño que ir polo tubito este. Entendo que teño que subir polo tubito este. Pensei que caía xa de para sempre. Uf. Ah, pois o que rebente. Aí sí, sí que era. Vale. Vale, non teña por que saltar aquí. Vale, xa pensei que iba a tropezar con algo aí. Vale. Entendo que por aquí é unha zona nova. Habrá algunha pantalla de carga máis? A ver se non hai emboscadiñas por aquí. De momento non tiven, pero... Vale, esas son cousas das que reventa. Ah, mira, teño aquí isto. Bueno, a vida teño casi a... Apenas me fixeron dano. Pero bueno, non está de máis curarse. Isto será un líquido radioactivo ou algo? Non. É seguro. Bueno, seguro, digo vos agora se é seguro. Seguro non vexo que sea. Aí vexo cousas que me impiden avanzar.
Non sei se hai un aberto, pero parece que no. Dándolle a palanca romperá. Hostia, que a fogo, que a fogo, que a fogo, que a fogo. Sale, cabrón. Un pouco máis a fogo. Bueno, a ver, non morres de golpe, pero... Pero por que? Aquí non teño que facer nada, entón. Vale, teño que reventalos con estas mierdas. Vale. Ui. Que non se me move guai o fulano. E agora con que arma lle disparo? Pois menos mal que teño munición desto. Porque o que é a escopeta debaixo d'agua non... Hostia, que me pa... Hostia, que me absorberon, tú. Hostia, liada. Nos pegan. Madre mía, imagínate os fulanos vendo a min por aí flotando. Vale, e vin dar aquí... Ai, non é o mismo de antes. Vale. Pensei que sí, xa me estaba acojonando, sabes? Vale, teño que ir polos tubitos. Isto creo que é a mesma zona de antes, pero máis arriba. Como vedes, estas son as plataformas que desactivei. Sí, de chill. Si, o Freeman debe estar moi chill agora. Tan chill que vai caer abaixo e vai quedar asado. Ui, aquí teñome que abaixar. Uf, mal rollo aquí, Odito, hostia. No, non quería tirarme. Bueno. Entendo que se toco esto vermello recibo dano. E bueno, o lume tamén, obviamente. Sí, efectivamente. Non moito dano, pero recibo. Ahora, que teño que facer aquí? Ni puta idea. Non me caas, Freeman. Freeman. Estou subindo por aquí, non sei se teño que subir por aquí. Ah, mira, vale. Boom. Oh shit. Oh shit. Acabouse o chill. Ainda hai outro. Hostia, que acabei a arma. Molaba que fueran electrocutados por este, morreran solos o algo así. Vale. Hai algún lado que teña que saltar, que non o vexa.
¡No! Creo que me quedé. A ver dónde me recarga ahora. Vale. Xusto despois de matar o último bicho. Eso sí, non sin antes recibir unha dosis de ostión. Teño que baixar por aquí, a mellor. Sí, foi un F. Pero un F, bueno. Por aquí non é. Pero a ver, que saltei sin un pouco a cegas, claramente. É que non sei para onde teño que ir agora, pero terei que ir para un novo sitio, entende? No, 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 no. Propulsores de aterrizaxe, salvándome. É que non sei se teño que ir aquí, pero aquí non chego. Igual terei que saltar algunha tubería. Igual aquí. No. F por 2. Ahora recibí máis dano, Ou parece a mí. Another one. A ver, a mellor vos vedes algo que eu non vexo. Pero eu realmente aquí non vexo que teña que ir por aquí a ningún lado. E aquí creo que xa estive, non? Bueno, aquí foi de onde salín, non? De aquí foi de onde salín, non? Sí, aquí foi de onde vin. Subín por aquí. Aquí agacheime, sen esto. Subín por aquí, metíme polo tubo este. E acabei aquí. Ah, joder, que hai outra explosión. Ai, joder, Manolo. Pero ves, a veces ben repasar, Vale. Ahora sí, joder. Ahora sí que ten sentido. ¡No! Batín no tubo. É o que ten a veces ir con prisas. Ai, fallei o tiro, Manda caralho. Non sei se estarás disfrutando tanto como disfrutaría Brasileiro. Que eu creo que ese disfruta cando me ve morrer ou algo. Ou fracasar, non sei cal sería a palabra correcta. Vale, hombre. Creo que aquí non teño que caer. Ahí está. Munición. Ah, mira, aquí para curarme. Qué bueno. Que considerados son os alienígenas estes que me deixan cousas para curarme e poder avanzar na miña infiltración. Ui, non me gusta este. Non me gusta este. Parece como a zona de aterrizaje. Aterrizaje, non sei nin o que digo. Aterrizaxe de algún vehículo. Pantalla de carga. Vale. Sigo estando... Sí. Creo que o último capítulo é directamente cando te topas co boss. Ou pouco menos. Vale. Pero o último boss creo que é chungo. O sea, biche desos controladores estos que son
como uns cabezóns con patas voadores que controlas aos vorticauns. Pois se le chaman controladores. Pois o boss é como unha especie de controlador, pero gigantesco. E de feito, creo que no propio boss tamén están esas criaturas presentes. Póñeme outro chisma de curar, non sei pa que. Se me apoñe, non sei se será por algo, pero bueno. Van a aparecer enemigos, ¿verdad? Sí. Son eu mellor que eles usando as moscas. Hostia, chaval, vaya ráfaga de moscas me dan. Por eso a veces me quitaban tanta vida, porque esas ráfagas son o que realmente che saca, O que pasa que no original sí que che fan daño os disparos normales que me están tirando, porque siempre che persiguen. Non sei se lle estou facendo dano a ese. Sí que lle estou facendo. É que neste xogo creo que o hit market non o hai, polo menos con esta arma non o vía. A largas distancias son moi malos, polo menos o dito neste nivel de dificultad, claro. O normal era que se acercasen, pero bueno. Ah, no cota en sonido. Ah, bueno, sí, xa te entendo, sí, xa sei cal dis. Que fai un tututut. Ou como o do Way 3. O do Way 3 para min é máis característico. Ademais de que é totalmente irreconocible que recibes daño. Hostia, esperade, vou ir a campo aberto. Ah, mira, podía subir por aí. Non é moi inteligente que se poña xusto a tiro. O se acaba de poñer, pero bueno. Creo que había dous, ou este era o que vin. Que non sei. ¡Wow! Que susto me dou. No, non quería poñer esta arma. Isto sí que me está jodendo. Vale, morreu. É como o PUBG. Veume agora a mente. Sí que é un xogo no que, vale, que sei que intenta ser realista, pero é un xogo no que o feito de que non haxa hit market toca os huevos. Ou al menos non o había cando xogaba eu, vamos. Non sei se o hai agora. Para min é un dos shooters, dos que xoguei eu. O PUBG é, con diferencia, dos shooters que máis arruinada se ve a experiencia ca presencia dos chetos, O sea, pero clarísimamente.
Ah, pero non era xa. Non era xa logo. A ver, eu comento, bueno, eu creo que se cho contara. Eu creo que foi no 2018 cando salira o Fortnite ou cando se empezou a popularizar. Bueno, foi de feito creo que cando salira o PUBG. Que dices? Entonces, de serio non ten nada. Se volveuse a... rebaixouse ao nivel do Fortnite, vamos. O sea, antes era... O sea, o PUBG existe de antes, pero... De feito, pa min... que, bueno, isto xa faláramos. Un dos erros que tuvo PUBG en PC é que cando saleu era moi... como dicilo? O sea, era moi carente de contido, non tiña nada, só era xogar punto, non tiñas, digamos, a parte de, non sei, que se conseguir roupa ou algo así para ir equipando o teu personaxe, non tiñas ningún logro, nin misións, nin moitas cousas que meteron moito despois, non tiñas nada. E o curioso era que despois sacaran a versión mobile, o PUBG Mobile, e ese tiña todo o que debía ter o de sobremesa, tiña o mobile. Porque ao final o mobile supoño que tamén é o que lle daba pasta, porque o xogo era gratuito. E o de PC é o agora, pero no seu día non era. Tiña aquí o choio para curarme, pero tiña vida ao máximo. O que iba a dicir, o PUBG é un xogo no que nós estrenámonos co Fortnite, non sei se foi a principios do 2018 ou 2019. Creo que foi ao pouco de salir o PUBG. E xogáramos ao Fortnite e molábanos un pouco o rollo, pero o tema de construir dábanos puto asco. Eso que daquela non era nin unha décima parte do que chegou a ser un ano ou dous despois, Pero eso, os máis pros eran os que sabían construir un pouco, comparado cos que construen agora, non era nada. Entonces, nós queríamos esa misma experiencia, pero sin construcción. O PUBG, que era de pago, hostia, isto dame munición. Oh. Isto dame munición da arma de energética, que bueno. Que bueno. Pois agora que se lío que queira. Sí, vinde. Se teño estas pedras aquí. Munición infinita, tú. Pasa que bueno, se me va a vivir un oleaje. Hostia, que me están agrediando. Ah, bueno, porque esclavizan aos vortigáns. Igual me quentei. Había un chollo para curarme aquí atrás, ¿verdad? No sé si puedo volver para ahí. Creo que no. Esperade. Ai, perdón. Non silenciei o micro a tempo. Joder. Gracias. O dito que eu acórdome que xogáramos ao Fortnite nunhas navidades e despois a min no cumple regaláranme o PUBG e despois tamén o acabaran pillando varios amigos meus, aínda que creo que hai
un que ni siquiera chegou a xogar nin 5 horas. Tamén era porque non tiña moito tempo para xogar, pero tamén, obviamente, entendo que o xogo non lle chamou en absoluto. E houve outros que xogaron algo máis, pero tampouco vos creades que xogaron moito. Eu cheguei a pasar a xogar máis de 40 horas. Que a mí o que me parece curioso é que pareceme poucas horas, pero cando hai xogos que pasas en menos de 20 ou de 30 horas e pareceche que botaches unha boa partidaza, co PUBG tuve a sensación de que xoguei pouco, porque claro, outras personas que xogaban, vías que xogaban pues, 100 horas como mínimo, 200, varios centos de horas. E claro, pero eu cando vin os chetos, dixen eu, pero como pode a xente xogar centos de horas a isto? Porque vale que eu son consciente de que non son bo xogando ese xogo, non era bo. Pero é que a min o feito de saber que había chetos quitaba máis ganas de xogar. E daquela xa, o que comentaba antes, o xogo carecía de contido, non tiñas motivación para xogar. A única motivación era quedar o primeiro. Pero unha vez que apareceran os chetos, a motivación íbase che po chan, porque diste, non podo matar a un fulano que ten autoapuntado e que ainda por riba é inmortal. Que eu a veces quedaba ca dúda, como facían dous chetos se tiñan a inmortalidade? Como facían no tramo final? Un quitaba o truco para que pudera ganar o outro? Eu foi algo que sempre tuve a dúda. Ou é que realmente non son inmortales, pero reduce moitísimo o daño que reciben? Porque eu cheguei a ver nunha cámara de muerte como un fulano tiña como 2 milímetros de vida, lle estuve dando e lle quedou a 1 milímetro e non morría. É dicir, para min era inmortal, porque a vida non lle baixaba como de 1. Entonces eu quedei sempre ca dúda de que pasa con dous chetos iguales. Entonces un entendo que quitaría o truco para que non fora tan descarado. Ou non entendo nada, non entendo. Eu o que sei é que eso, cando ao principio a probabilidade de toparte un cheto era rara, pero, bueno, rara non. Existía, pero non era tan frecuente. Pero que eu acórdome que despois, os últimos días que xoguei, era constante. O sea, a mellor de 5 partidas, en 4 había chetos. E a mellor na quinta tamén, solamente que non te cruzaras con un. Ou non te deches de conta. O sea, que despois era chetos en todas. E eu, claro, aparte de que é un xogo co que se xogas solo perde moita gracia, os meus amigos non lles gustou e sabendo que había chetos tamén dixeron, pois eu paso de xogar a eso. Pois eso. O dito que o PUBG para min foi unha decepción enorme. E mira que o Fortnite creo que non sei canto xoguei, pero no Fortnite na época que xoguei non había chetos. E se os había, disimulábano moi ben. Porque a mellor había chetos, pero de outro tipo de... non sei, de inmortalidade non había. Non sei se os había de autopuntado, que seguramente sí. En Fortnite tería sentido que houbera chetos. Isto que é? Basura? What the fuck? Portigáns triturado? Ou alienígena? What the fuck? De feito, o Fortnite sendo free to play tiría máis sentido que fora que houbera chetos. E no PUBG que era de pago, non. Pero non sei se era porque era máis popular entre os rusos. Estes son máis de usar chetos que outra cousa. Vale, por aquí non podo ir, non. Teño que saltar de alguma maneira.
Esto expúlsame para fora. Ah, teño que subir por aquí. De feito, lembro-me unha vez que creo que ti me dixeras que non vías chetos ou que non, bueno, que apenas os te atopabas e tal. E foi nunha época na que eu xa vin chetos pero continuamente, vamos. A ver, eu Fortnite a maior parte das partidas que xoguei no seu momento foi con amigos. E por iso tamén foi un xogo que disfrutei máis. Porque ao final non tiñamos que telo comprado. Pero bueno, o chiste é que o PUBG creo que compraran non todos, pero creo que do grupo de amigos que xogamos solo un creo que non o comprou. Hostia, chego aí. Eu de feito, aínda que non son hoxe en día non me chaman moito shooters. Bueno, a min gustaronme sempre os shooters, os first person shooter. Pero non era, bueno, hai géneros que me gustan máis, pero os first person shooter eran dos que máis xogaba eu fai 20 anos ou case 20. Que se di pronto, pero bueno. Pero é que o problema hoxe en día é que non podes disfrutar dos FPS como é debido por culpa dos chetos, tío. Antes non existían desa forma. Había algún xogo, acórdome dun free to play que xoguei, sei se hai 15 anos ou algo máis, o Warrock, non sei se o coñecedes. Acórdome que dese sí, ese tiña chetos de forma descarada, pero bueno, tiña sentido en certo modo. Oh, que ben me ven esto, chaval. Vale. Vou guardar aquí. Estes láser supoño que me matan, ¿no? Hostia, esto explota. Hostia, un soldado. Dentro había un soldado. Hostia, muerte de soldado alienígena, lol. Morreu por a miña culpa. Me da que era dos que estaba, dos que lle abrín o encapsulado. Vale, ahora supoño que me detectaron porque... Uy, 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 uy. Creo que acabo antes con esto. Vale, pues debaixo de agua non podo usalo, obvio. Joder, que cagada, ¿no? Fixeme máis daño eu a mí mismo que o que me facían os bichos. Bueno, creo que con sí que o matei ca explosión, me dá a sensación.
sei se habrá máis. Pero bueno. Hostia. Hazardous chemical detected. Vital signs are dropping. Vale, esto non teño munición. Esto creo que es que reventa si... My gosh. Bueno, falando de... Para eso son... O ideal era haberlo matado dunha explosión, pero bueno. Mission depleted. Vale, efectivamente explotan. Vale, solo de ida. Oh, que me ven esto. Vale. ¡Tío! Están pelotas, ¿no? Están pelotas. E queda separado. Eso empujará. No. Atravesa. Hostia, liada, eh. Morte de soldado alienígena. Fue-me grande este. Hay un... Hola, amigo. Por aquí supoño que non teño que ir. Non sei. Vou guardar aquí. Que non me queda claro por onde teño que ir ahora. No, por aquí non teño que ir, porque non podo pasar. Ah, mira, aquí hai un tubo. Vale. O tema era que me saltase ben, e non o que me fixo. Bueno, non me saltou ben, pero al menos cheguei a donde tiña que chegar. Creo, porque non sei se estou ben aquí. Vale. Aquí hai un portal, pero creo que é dun sitio que me leva para baixo. Portigaunt aquí. Meter por aquí.
Oh shit. Dime que subir arriba. Ahora baixarme, entendo. Ahora teño que facer un salto calculado. Calculado de carallo. Ya pensé que caía, tú. Vale. Este portal creo que me va a elevar para atrás, Bueno, ignorar. Ainda que non sei se eu debía ignorar. Pero vale. Vale. Otro portal que voy a ignorar. Vou facer checkpoints máis que nada por si acaso. Uy, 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 uy. Disparé sin querer, qué bien. Supoño que morro se me meto ahí, ¿no? Sabrémoslo ahora. Bueno, sí que morro que xa non podo pasar por aquí. Caias, prima. No, non teño que facer nada aquí. Oh, sí. Voleime por aquí, pero es que aquí no hay nada. Ah, bueno, para. No, Manolo. No caigas, por favor. Joder, pues qué rebuscado, tú. Qué rebuscado. Portal máis que vou ignorar. Que eses portales me dan que che levan para atrás. Teré que saltar ali. Bueno, antes de saltar puedo subir por aquí. Buenísimo esta. Joder.
curarme. ¿Y ahora qué? Vale, tengo que subir aquí. Esto no sé si se rompe. No, aquí no pinto nada. Acábaseme de buguear o personaxe. Por un momento sí, Vale. Y ahora tengo que subir aquí. Vale. Uy, pensé que morría, que me aplastaba ese chisme, ese mecanismo. Vale, vou guardar aquí. Por aquí entendo que non é. Non sei exactamente se teño que subir aquí encima. Creo que non. ¡Nos han pillado! Creo que me pillaron. Bueno, si non chego a subir, morría. Vou guardar aquí porque non sei cantas probas máis me van facer. Au. Claro, é como que fixeron varias probas porque detectaron algo raro aquí. E agora van a volver a poñer. Non sei. Vale. Vale, pantalla de carga. Vale, aquí teño para curarme. Vale. Sigo sendo intruso. Tenía ganas de saltar encima de un de esos. Al final caeu. Creo que a música indica que me pillaron. Fuck. Oh shit. ¿Y ahora por dónde tengo que ir? Aquí quedo sin munición. Ah, por aquí non teño que ir,
¡Ay! Pensé que morría. No sé si me van a perseguir. Que con esta munición logo me quedo sen ela. O problema é que contra os voadores non é moi boa a escopeta, Mirada cantas. Terei que ligar algo aquí. Ah, mira, hai para curarse. Por menos mal. Estaría ben que me repuxeran a munición tamén desta arma. Aí soltos. Mata 20 enemigos ca arma esta. Vale. Teño que ir por aquí, pero non o vexo claro. Hostia, que me están disparando. Creo que me tengo que colar por aquí, puede ser. Que no me deixa pasar. Fame este salto chungo. No, por aquí non paso, Ah, vale. Tenía que desactivar eso. Qué bien. ¡Oh! Que me recarga. ¡No! ¡Que callo! Ah, voy a morrer, Puedo aguantar para siempre. Puedo correr. Cae un... ¡Buah, tío! ¡Buah! Es que era obvio que iba a morrer. Me disparó.
me está disparando Vortigaunt porque está siendo controlado. Nah, aquí se non teño claro por onde teño que ir, morro, Bah. Vale. Hai máis barreras que hai que desactivar. Qué conveniente. Dios, na oscuridade non vexo os soldados. Esto de ter munición infinita, tío. Arrásalle un huevo, tío. Ahora necesitaba que hubiera un sitio para reponer energía. Cargando. Hostia, son as 9:30, tú. Pero bueno, vamos a seguir un pouco máis, porque tamén empecé máis tarde. Vale. Siga vendo estas mierdas. Ahora estou moi jodido de vida, que é o que non me gusta ahora. Igual me teño que tirar por aquí. Vale. Ah, mira, este está asegurando aí. Eso, sal que eu quero curarme tamén. Vale, é para que se repoñan os Vortigauns aquí. E se disparo con esto, reventa. Aí vai. Vale, aquí teño que subir con estas plataformas, un clásico. Debían saltar antes, ahí está. Vale. Tendré que tirar por aquí.
Se parece un controlador con escudo, ou parece a mí. Ou é un dispositivo. Non me gusta nada. Non quería que se fose pola plataforma, pero non se movía o cabrón. Hai que hai uns chismes aí. Estes non se romperán ahora ao pasar eu, non? Como estou vendo xa. Vale, sí. Estame disparando, ¿no? Madre, los pareo. Sea inmune, tío. Ah, inmune. Hostia. Major fracture detected. Algo yo está alimentando. Me cago en viola. El que te parió. Buenísimo. Ahora hay un portal aquí. ¿A dónde me lleva este portal? No, esto es de destino. Oh shit, tengo que desactivar esto antes. ¿A dónde se desactiva? Aquí. Otro más de esos. Bueno, aquí hay un chollo para curarme. Y hay dos chismes que lle dan. Joder, qué mancos son. Fregar.
Había un choio para curarme aquí atrás, pero xa non sei onde deixei. Há un chisme aquí para desconectar, pero non sei onde está. ¿Dónde está? Muerto de soldado alienígena. Esto levarame... O sea, lévame para arriba. O sea, que se hubiese collido antes, igual me zafaba da movida que acabo de tener. Non entendo nada. Eso revento despois. Mola moito poder facer isto sin límites gracias a munición infinita. Pero non sei onde está... Ah, mira. Está aquí o choio de curarme. Cojonudo. Non sei que me acaba de chamar o Vortigaun, pero creo que me puxo verde aí. Pensei que se iba a poñer a pantalla en negro. Pois teño que desactivar aí un chisme, pero non vexo claramente onde. Igual o Vortigaun me está dicindo, mira que es tonto, telo aí. Non lle entendo, o sea... Aquí vese o cable vermello. Igual está para baixo. Reventou algo aí ou pareceu un... Creo que ten que estar, fijo que está á vista e non o vin porque estou chosco, sabe? Está ahí detrás. Está ahí detrás. Ahí está.
¡No! Pensé que caía. Pensé que caía de todo. Vale, porque os rayos desta arma rebotan nas paredes e acaban dañando o chisme ese. Vale, ahora sí que puedo subir. En teoría. Vale, outro que teño que desactivar. Non me saltou o chisme. Que puta mierda é esta. Pois non sei aquí onde está. O que desactiva isto. Vale, Manolo, acaba de liar. No, tireime. Hostia, pero tireime ben tirado, ahora outra vez. Bueno, pues nada. Volta a empezar. É como o xogo este no que se caes abaixo, volves a empezar. Ah, bueno, non caín tanto. Hostia, pero vaya mancada, ¿no? Ah, mira, ahora lévame máis para arriba. Por se cae abaixo. Está ben pensado. Vale, algo teño que desactivar aquí, pero non sei onde. O problema é que non vexo cables desos verdes. Vale, Manolo. Isto non é un teleport. Pois estou máis perdido con pulpo nun garaxe ahora mesmo. Ai, mi mamá, Manolo. Non tiñas que seguir para arriba. E se é para arriba, obviaba esa entrada. O que é o cecarse, que a idea de ter que seguir subindo. Tío, que está enchendo de agua esto. Que se activó aquí, máis plataformas, máis cables. Ui, aquí me dá que me espera unha trampiña. Non sei por qué. Ui, Vortigauns que van ser manipulados para dispararme. Merda. Esto está protegido.
Déjame pasar, cabrón. Mateo Bortigao. Fue sin querer queriendo. Vale. ¡No! Teníame que tirar por aquí, yo creo que no, Au. Sí, chalanga, chalanga. Chalanga. Madre mía, qué laberinto, tú. A ver. ¿Qué está pasando? ¿Qué hacía ese ruido de... como de... salpicar o no sé? A ver... Antes había una plataforma aquí, ahora ya no está. No puedo saltar ahí. Pues... non puedo atacar aquí. Non creo que teño que reventar estos chismes, porque matos os Vortigaun, se nos quero matar. ¿Qué le pasó a este? Y hay veces que reventa algo, no sé o qué. Ah, mira, si aquí hay una tubería. Joder. Va por un... Se cae a veces que rompe una cápsula de esas. Por eso suena eso, creo. Sí, sí. Vale, tengo que destruir 3 más. Vale, vamos por aquí. ¿Dónde
¿Dónde están? Igual reventando esas chismas os mataba mejor, ¿verdad? A ver cómo me pone. Vale. Au. Este sánchez de agua. Cago en viola. Putos alienígenas esos. Vale, queda mi que hay veces que reventa mira, muerte de soldado alienígena. Creo que se buguea o xogo. O non sei se é cando dúas cápsulas chocan e se lía. Oh my god. Hostia, ¿e ahora? Oh my god. Bueno, quedé a nada, Esa segunda bola doume menos, fíxome menos dano. Uf, vou morrer ahora, Teño moi pouca vida. Teño moi pouca vida. Teño que facer safe stay, senón morro. Bueno, é morrín, por falar. Pois é que teño moi pouca vida,
moi bugueada aí, Se me deixa andar, porque a veces que parece... Ahora non hai ningún soldado por aquí random. Vale, ahora están os tres apagados. Esto non sei agora por onde teño que ir. Vemos que os tres camiños están cortados. Aquí hai unhas luces vermellas tamén. Non sei se por aquí antes podía ir ou non, entendo que non. Os frames, Os frames, teño 9 frames ahora mismo. 10 frames. 9 death frames. Hai tanta mierda saltando por aquí. Don't kill any Vortigaunts in the VOD, órdelo. O sea, non matar ningún Vortigaun. Hostia, que me atraparon. Cousa que é mentira, matei un Vortigaun antes explotando unha chisma. Pero bueno, supoño que é de forma directa. Isto creo que é unha pila de basura. Creo que me fixeron outra vez a de encerrarme. É aquí o boss? Non. Que eu xa non sei que me espero aquí. Vale. Isto non me gusta, pero bueno. E bueno, como xa son as 10, pensei que serían menos cuarto, xa son as 10. Vou non deixar aquí, Xa levo máis de 2 horas de stream ahora mismo. Non he errado máis. Boa noite, chao.